O Centro Integrado de Formación Profesional de Ferrolterra conta co seu propio vehículo simulador de accidentes, deseñado polos docentes e os alumnos. Con el, os alumnos de urxencias sanitarias ensaian o auxilio e a evacuación de feridos en accidentes de circulación. Este é o vehículo simulador de accidentes deseñado no Centro Integrado de Formación Profesional de Ferrolterra. Con el preténdese recrear situacións o máis semellantes posible ás que os alumnos van a topar no seu traballo real. Aparentemente o vehículo ten unha carrocería normal, pero é capaz de adoptar as posicións máis frecuentes dun coche siniestrado. Nesta situación os alumnos poden recrear determinadas posibilidades que se poden dar, pois que unha persoa non leve cinturón e como queda se o coche se volca, que é unha situación totalmente distinta se leva cinturón de seguridade, como teñen que intervir para poder facer unha inmovilización dentro do vehículo, como poden estabilizar a esa persoa dentro do vehículo e liberala. O simulador está a ser utilizado polos alumnos de urxencias sanitarias do Instituto Leixa de Ferrol. Din que con el mellorou moito a súa formación polo xeito de facer as prácticas. Pois imagínate, de hacer unhas prácticas de evacuación nunhas cadeiras ou facelo no coche dun profesor, coas dificultades que iso ten, non? Moita motivación e tamén porque temos, a verdade, moito material, entonces podemos xogar con moitas cousas e facer os casos o máis reais posibles. É impresionante, non? O sea, motívate, incentívate, despois é bon para todos, principalmente pensando desde o punto de vista que estamos tratando con vidas humanas, non? Os alumnos din que este simulador é único en Galicia e pensan na posibilidade de utilizalo en campañas de concienciación para previr accidentes de tráfico.